A Asociación de Pensionistas El Enjambre tamén celebra o Nadal e faino agasallando os seus asociados a través de sorteos durante estas datas. A súa presidenta, Mariluz Varela, quixo desexar boas festas a todos os asociados. Eu quería dicirlles aos socios da Asociación do Enjambre que o domingo, día 21, sorteamos unhas cestas de Navidad. E queremos que nos veñan todos, porque se non sale o sorteo, ten que ser pos que están ali. Se non están ali o número que sale, hai que sortear outra vez. Entonces, é para iso. Ademais, darlles as gracias a todos os socios que se están comportando moi ben, que estamos moi contentos con todos, e que a chantada que se sigan facendo socios, que se non están facendo moitos socios, que se sigan facendo, deseándolle unhas festas moi boas, que empece o ano. E ao mesmo tempo do sorteo da cesta, pedimosles a todos os socios que veñan, porque de paso vamosles dar, é moi pronto para dicirlles nada do que pasa, pero bueno, vamosles dar o de cuenta, como andan as cuentas, os cuartos que hai, o que se gastou e o que fixemos. Con esta campaña contribúen moitos dos negocios da vila, igual que o fixeron no seu momento para outros eventos impulsados por este colectivo, como o Gran Xantar e Magosto Baile, celebrado recentemente. Darlles gracias a todos os negocios de Chantada, que nos axudaron muchísimo, que nos deron a todos as floristerías, foron todas contribuyentes, os fotógrafos contribuyeron todos, e despois os supermercados, bueno, a todos os negocios de Chantada, que a todos a donde fomos, todos nos deron algo para poder nos sortear tanto o día da comida como agora para a cesta de Navidad.